20 de novembro deste ano pasado xuntámonos para crear a Asociación da Memoria da Castela Galega. Creemos que era un espacio que estaba aí sin ocupar, entonces, pois, xuntámonos unha serie de persoas, decidimos que era un xeito de darlle valor a certas cousas, a certos momentos históricos, e aquí estamos. Entón, como asociación, pois hai unha xunta directiva, unha serie de membros, claro, somos poucos, estamos arrancando, e supoño que esa será unha das razóns polas cales as cousas a veces vense un pouco costa arriba. Entón, vouvos, máis que nada, nomear aquí as persoas que forman parte do tema e, bueno, está claro que non estamos a maioría, pero intentando marcar unha línea e intentar arrancar. Entonces, hai un comité de apoio, Carlos Meixome Quinteiro, Felipe Senén, que está presente, César Varela, Xosé Lois González Vázquez, Juan Lois Mosquera, Xosé Francisco de Castro, Xulio Álvarez Crespo, Eduardo Bernárdez, Telvino Taboada, Antonio Rodríguez. E como equipo directivo, Manuel Vázquez Cabo, que o presidente, Carlos Ojea, que son eu, secretario, Darío Ángel Rodríguez Tesoreiro, Andrés Jesús Fernández Bogal e Bernardo López Bogal. Bueno, ahora chego Carlos. Vamos, a masacre do Seira, que é como se lle chamou no seu momento, pois foi un feito que condicionou a vida política, cultural e social e económica do distrito do Carballiño, cando menos hasta o ano 36, e probablemente aínda despois. Como se dou a cousa? Que foi o que aconteceu? En que circunstancias se produciron? Bueno, no mes de abril do ano 9, de 1909, para situarnos brevemente na circunstancia política que se vive na España naquel momento, é un goberno de Antonio Maura, o que se chamou goberno longo, con un ministro de gobernación que se chamaba Juan de la Cierva e con un bispo en Ourense que se chamaba Eustaquio Adain, que era navarro de orixe, carlista, e incluso un pouco máis que carlista, porque era do sector máis integrista do carlismo. E, por outra parte, o distrito estaba en mans do Partido Conservador, que estuvo sempre. Durante ese período era un distrito que se chamaba propio, é dicir, que había un deputado que lle correspondía ser o deputado aquí, que non tiña nada que ver con Carballiño, que era un tal Ugarte Pajés, que despois foi ministro en varias ocasións, e el iba poñendo os seus deputados, unhas veces era un fillo del, outras veces era un secretario del, que eran os que ocupaban o puesto de deputado. Xa sabedes que o Seira estaba abandonado desde 1835, era non había monxes, non se cuidaba, non se atendía, e aquilo foi un expolio tremendo, é dicir, que roubaron de todo ali. Por exemplo, dice que ás veces aparece como que era a fonte da Praza do Ferro, que era de Oseira, non é esa, a que é a da Alameda de Ourense, ali ao lado do Palacio Obispal, aquela é. E como eran moitas outras cousas, habría que investigar. Bueno, e parece ser que o cura obispo pareceulle que aquelo era un perigo, que había que quitalo,
e que probablemente adúcense aí incluso os razóns, é posible que houvese incluso os razóns de carácter estético, porque a mellor algúns dos que asinaron documentos para que autorizando aquelo, pois lle molestaba aquel arte barroco que estaba en desprestixio naquel momento. Bueno, houve ese roubo e entón o que sucede é que o baldaquino quere ser retirado, ou é retirado, mandan uns carpinteiros, un grupo de carpinteiros ben protegidos pola Guardia Civil e por un teniente, e prodúcese unha rebelión, un levantamento popular para impedir que eso aconteza, que se produza o desmantelamento do baldaquino. E carga a Guardia Civil e produce no primeiro día 7 mortos, despois aparecen 2 mortos máis, unha nena de 14 anos, unha muller embarazada, etc. En que contexto será eso? Pois será un contexto terrible. Primeiro, por unha cousa, que diredes vos, isto que ven, 1898 pérdese, España perde Cuba, e en 1909 están moi fastidiados e hai que recuperar o prestixio imperial. Ten interés, porque aos 3 ou 4 meses, menos, porque isto é en abril, no mes de xullo, prodúcese a Semana Tráxica de Barcelona. E iso son unhas matanzas tremendas. A Semana Tráxica acaba coa dimisión de Maura e do ministro Cierva, que levaban tempo aplicando unha política de man dura. Que ten que ver Cuba? Pois ten que ver que, moi curiosamente, o teniente Salinas era un militar cubanista, é dicir, un militar formado en Cuba, que chega aquí e ele está acostumbrado a tratar os mambises, a disparar sin moito aviso. Curiosamente, este teniente Salinas no 36 está en Vigo e é un dos principales represores en Vigo. E curiosamente tamén na súa folla de servicios non aparece ninguna referencia a Oseira. A Oseira non aparece ninguna referencia. E o outro elemento que eu creo que é o que marca toda esta historia é que, digamos que a persona que dirixe aquela rebelión, que é unha rebelión que choca, porque ao mesmo tempo que en Barcelona se queiman conventos e se queiman non sei que, parece que en Oseira se defende a Igrexa, e non é exactamente que se defenda a Igrexa, defendese o que é deles, o que é da parroquia, o que construíron históricamente. Non hai algúns interpretaron isto como que era un exceso de fe, que o pobre labrego conservador de Oseira que quería ter ali o seu santiño. Non, era defender o que era o seu patrimonio, e contra iso se rebelan, e que tamén en un ámbito bastante anticlerical en aquel momento. E quen está ali? Pois está un señor que se chama Aquilino Sánchez, que é natural de Oseira, que é perito agrario, é dicir, está vinculado ao movimento agrario, e que en 1900 pertence ao Partido Radical de Jesús, que se caracteriza en esos momentos por ser moi anticlerical. Despois moderará eso. Basilio Álvarez vai estar aí. Este bispo que ordena isto é o que suspende a divinis a Basilio Álvarez, e Aquilino Sánchez en 1931 é elixido conselleiro, porque vive xa no Carballiño, conselleiro no Carballiño, e en 1936 préndeno xunto a Xesteira, a Losada, préndenos,
o que sucede con Aquilino Sánchez é que alá polo mes de novembro aparece morto en Vilariño Frío. É dicir, era o alcalde do Carballiño. Por lo tanto, desde Oseira, 1909, hasta o asasinato de Aquilino Sánchez, 1936, van casi 30 anos de historia do distrito do Carballiño vinculados a aquel feito, a aquela masacre que, aparte do terrible que foi a masacre en sí, pois supuxo marcar, condicionar a historia do Carballiño durante eses 30 anos. Curiosamente, en 1918, un maurista, é dicir, un seguidor de Antonio Maura, que se chama José Calvo Sotelo, vai a presentar candidatura frente aos conservadores e a perder. En 1919 ganará, e despois, xa sabedes que Calvo Sotelo quedou unido para sempre á historia do Carballiño, especialmente nos anos da ditadura de Primo de Rivera, entre o 23 e o 29, e despois foi reelexido diputado polo Carballiño no 31, no 33 e no 36. Sabedes que a Calvo Sotelo matan no 36, justamente tamén o mesmo ano en que lle pasou a Aquilino Sánchez, que é un personaxe a reivindicar, igual que a reivindicar a memoria de Oseira, que se esqueceu, e esqueceuse porque pasou o que pasou na Semana Tráxica, senón a importancia que tuvo Sobredo, e Sobredo foi no ano 22, é certo que no ano 22 o de Sobredo tiña unha causa agraria máis forte, digamos, porque era o tema dos foros, pero tamén en Oseira era a defensa do patrimonio, neste caso do patrimonio de Ourense, onde houve tamén grandes manifestacións e apoio dos obreiros ao movimento aos labregos de Oseira, e tamén en Cea. Entón queremos facer neses tres concellos diferentes actividades que van desde conferencias a audiovisuales, a unha exposición de teatro, a unha exposición de poemas, e mesmamente tamén vamos ver se ligamos a pintores que fagan obras dedicadas a este conflito. E por fin tratar de levantar un monumento, un símbolo que represente este feito. Como decía Méixome, en Nebra, en Sofán ou en Sobredo xa existen monumentos aos labregos que caeron, mentres que no caso de Oseira non hai monumento, teñense feito algúns escritos sobre o tema, pero non se ten feito unha elaboración de todo o conxunto, partindo da situación histórica dese momento, desde a perspectiva tamén dos escritores, como fai Blanco Amor en Xente ao lonxe, que para min é a mellor definición que fai dos sucesos de Oseira, que, por certo, nomea a Aquilino Sánchez Iglesias dunha forma de pseudónima, porque non o podía facer abertamente, e fala concretamente tamén do seu xuicio. É importante que leades este libro de Blanco Amor. E tamén, por exemplo, hai que dicir que nese conflito o pregaleguismo ou regionalismo, chaméderlle como queirades, representado por Murguía, participa activamente defendendo os labregos de Oseira. E tamén hai outro señor que é importante ter en conta, que é un historiador, arquitecto, pintor, que acaba facendo un cadro de Curros Enríquez, que é Balsa de la Vega. Balsa de la Vega é un señor de Padrón, e fai unhas reflexións que é moi curioso e que ten moito sentido do que nós estamos aquí a facer. El dice: os pobres defensores do baldaquino de Oseira merecen dos amantes da arte un recordo que non se borre nunca. É importante que nos lembremos efectivamente este feito como este home nos lo recorda. E tamén son súas palabras
algo que moitas veces non está tan introducido na sociedade, que decía el, ben sei, amigos meus, que isto de mirar ao pasado non lle entra na moleira a moita xente, pero deixémolos, vostedes, deixenos vostedes coa cabeza entre os ombros. Quere dicir que nós aquí o que pretendemos é recuperar, traer ao día memorias, feitos de personas, de actividades sociais que ou non son tratadas ou son tratadas de esguello moi por abaixo ou, no seu caso, son moi terxiversadas. Nós, a parte do tema de Oseira, que llevamos dedicar todo este ano, temos feitos na comarca do Carballiño, nas terras da Castela, como se chama a asociación, importantes a lembrar. Un deles para nós tamén pode ser, por exemplo, as folgas dos mineiros de Boborás, algo do que moi pouco se ten falado, o tema de Calviño, que foi un home deste pobo que estuvo vinculado á Irmandade da Fala, que conoceu ao propio Murguía, ao propio Castelao, e outras personalidades, ou os médicos, mestres e traballadores que foron perseguidos tamén no Carballiño. E tamén o tema do Oseira eu quero situar que probablemente non se teña feito homenaxe ou non se teña feito máis traballos sobre el, probablemente por unha cuestión religiosa. Porque senón moi pouca explicación ten. Eu digo por unha cuestión religiosa porque naquela época é cando se dá un gran debate entre o tema laico e o tema religioso sobre, por exemplo, a propiedade dos cementerios e cando empezan a aparecer as primeiras escolas laicas. Eso tamén ten moita importancia. Pero dentro do tema religioso tamén ten moita importancia os cregos do mundo rural, que se poñen moitos deles ao lado dos labregos, e as élites, curiosamente, da Iglesia que veñen de fora, que é o caso do bispo de Ourense. Eu creo que iso ten moita importancia de que non se teña aprofundizado máis e con máis forza neste tema. Tamén o nacionalismo, no caso de Castelao, fala concretamente do tema de Oseira, do tema de Nebra, de Sofán e de Sobredo. Quere dicir que hai un impulso aí dos republicanos daquela época de defender, polo menos frente aos conservadores, a actuación dos labregos de Oseira. E o tema, efectivamente, o explicou, eu creo que moi ben Méixome, estamos defendendo un patrimonio noso. E eu creo que iso é vital, que teñamos en conta de defender o patrimonio noso. E o tema do Valdequino de Oseira, hai moitos arquitectos que o consideraban ou consideran como unha cousa ben feita, modélica e importante. Probablemente Felipe poda falar con máis claridade sobre esta cuestión. Por eso empezaremos a desarrollar unha serie de actividades co fin de que a sociedade coñezca todo o que pasou en Oseira e, sobre todo, os veciños de Oseira. Quer dizer que tamén é importante naqueles veciños que hai en Oseira que tamén coñezcan o arte. O arte, a cultura, debe de chegar á poboación. Non a podemos deixar solo nas maus da pequena burguesía ou dos intelectuales. Nós, por eso, a parte de opinar e de escribir sobre isto, o que pretendemos é que cos actos que realicemos chegue e se dé a coñecer a toda a sociedade. Nada máis. Sempre de celebrar que se fale de asociacionismo, de xuntarse ao redor da memoria. Pois tamén non podemos esquecer que no propio himno galego insistimos non dese esquecemento da inxuria ao rudo encono. E xa os romanos e os griegos falaban de que este é o país do río Leteo, do río do esquecemento. Pero a verdade é que
acontece todo o contrario. E servidor que xa leva vivido moitos anos viu unha persoa que loitou moitísimo por todo isto, moi vinculada incluso ao Carballiño, porque seu padriño era Isá Fraga. Esa persoa era Isá Díaz Pardo. El, nos momentos da ditadura, coa axuda do exilio, donde hai moitísimo carballiñés, páxinas que habería que recuperar tamén dentro desto da memoria, Isá Díaz Pardo creou uns emporios do Castro, alrededor da cerámica, da arte, Sargadelos, que eso vale un mundo, cos seus museos, cos seus auditorios, cas súas bibliotecas. O IGI, Instituto Galego de Información, foi unha persoa que guardou moitos silencios, sendo de praxe, eu creo, bueno, sin creo, era nacionalista, pero logo a nivel práctico incluso votaba o PSOE, o Partido Comunista. Pois mirade, recientemente apoderáronselle de todo, dos Sargadelos, do Castro, do Museo Carlos Maside, do IGI, Instituto Galego de Información en San Marcos, difundindo que era un mal xestor, con tanto que creou. E hai moitas páxinas que non saben, eu seinas a través do meu compadre, demostradamente, que era Manuel María. Manuel María e Saleta viviron vendendo sargadelos fundamentalmente en Monforte. Neira Vilas, Dieste e moitos viviron en silencio de Isá Díaz Pardo de todo o que saía do que saía dai. E hoxe, xa vedes, quedáronselle con todo, borraron todo, os auditorios, as fábricas, que eran as industrias da memoria, para recordar. Isá Díaz Pardo vivía moi prendido no esqueleto de seu pai, que era Camilo Díaz Baliño, que ten un poema publicado na revista A Nosa Terra no ano 30, o 25 de xulio, que di: prenderei na cabeza do meu fillo unha estrela para que medre unha galaxia. E iso Isá verdadeiramente que o cumpliu. Pero mirad o estado da cuestión que estamos vivindo no noso tempo, non? Donde incluso se masacra a un pobo con ánimo de especular a nivel inmobiliario en resorts, que eso xa é increíble. E logo cos seus aplaudidores, o corifeo de xente que está rodeando o ególatra que está pasando. Pero onde chegamos? Entón é necesario o asociacionismo. Pero, por favor, Manoliño, todo o mundo está farto dos egos dos intelectuales. Plantar un arboliño naceu a cultura para divulgala, defendela, pero medraron as estacas que protexían eso. Abonda xa de tanto intelectual aburrido e ególatra. Non comunican. Fracasamos precisamente por eso. Por que triunfou Castelao? Porque era unha persoa que sabía seducir. E aprendan, mesmo os nacionalistas, respecto ao que pasa no Parlamento, que o Parlamento é unha escenografía, é unha posta en escena, donde hai que saber comunicar a través da cultura, que é seducir. A cultura é para seducir, a cultura lévase posta, e basta xa de que sexan libros, e basta xa de que sean asociacións, de que sean estacas e de que sean ceremonias. A cultura lévase posta en cada momento, e mentras non se enxergue palabra do Otero Pedrallo, que é poñer os 5 sentidos, máis poñer a santa intuición que levamos posta, máis poñer o que se sabe, non resolveremos eso. Enxergar é poñer os sentidos sobre isto. Entonces enxergamos, si superamos a nosa historia, aquelo que dicía Castelao, que se basaba, igual que as teorías de Risco, no celtismo e o panteísmo, a interacción da paisaxe ca paisanaxe. Pero tamén o mundo cristián, como non? O Seira, os ribeiros, cos mosteiros, os cruceiros, eso está aí. Pero que cristianismo? O de Basilio Álvarez, que hai que recuperar, o de Moncho Valcárcel, o de Paco Carballo. Donde está a memoria desta nosa xente? Quen sufragou a nosa terra? Que foi a militancia da UPG a nosa durante moitos anos sufragando a nosa terra? Donde está a cabeceira da nosa terra? Para que coño loitamos? Para que coño loitamos? Estou falando casi por boca de outro esquecido que é noso Bautista Álvarez. Entonces, moi ben, Manolo, falar de asociación, falar de memoria,
non dese esquecemento da inxuria ao rodo incono e de recuperar frente tamén, aí colaborou Manuel María e colaboramos todos por desconocemento, chamándolle Orcellón a esta terra. Non, Orcellón é unha xurisdicción que son as terras do Irixo separadas polo río Arenteiro. A parte de aquí era Castela, a Castela do Reino de Galicia por os seus castelos, as zonas dos ribeiros, dos 5 ribeiros. Mociño, non diga ribeiro en singular, digo ribeiros, o do Arenteiro, o do Avia, o do Miño, o do Arnolla, os 5 ribeiros, coa súa treixadura, o seu brencellao, os sabores, a riqueza da terra. E vela aí recuperar, a través da memoria do saber, a riqueza da nosa terra para defendela, coñecela, para querela, para defendela. É moi ben, Manolo, é moi ben, Carlos, por recoller un tema moi emblemático, que incluso estaban aqueles galeguistas que se reunían en Mondariz. Non está nada estudado Mondariz. Ali naceu un foco dos nós. E dicía don Ramón routou, cando viña traído polos falangistas a estes mismos escenarios, dicía don Ramón, e agora penso, don Ramón non daba puntada sin fío. O nós, plural e majestático, plural o popular, majestático, aristocrático. Nós, inadaptados, ser diferente, ser existente, como os irlandeses, celtas, pero un catolicismo popular e de vanguardia. Sinn Féin. Sinn Féin é a traducción de nós sós. Copiaban a William Butler Yeats. Isto nadie o sabe. E ali había xente, tamén moi vinculado ao Carballiño, que tomaba nota. Hai que facer unha arte céltica e cristián. Antonio Palacios. O Templo da Veracruz, di na súa memoria, será unha rememoración das 7 persoas máis a embarazada, que sería un nena ou nena que iba a nacer, serán lembrados nas 8 columnas que van defender o baldaquino no Templo da Veracruz do Carballiño. Bueno, dándolle ca palabra, ca maxia, o que pode levantar a literatura. E basta xa do que está pasando na nosa terra por ese gran desconocemento que hai. Decía Castelao, da arte dos canteiros facer o pórtico da gloria, engrandecer do mundo popular as nosas tradicións, o noso saber, e para iso están os artistas. Non, o que estamos vendo na televisión é facendo hiperenxebrismos e tonechadas da xente popular, que se burlen desos sínodos que teñen dos intelectuales para explotar por solares e para todo eso, que vaya, que non dan sainetes de sí, todo eso, non? Por eso, a min alégrame, viña máis ben aquí, máis para escoitar que para decir. Indudablemente, solto as miñas vellas teimas que xa me caracterizan desde sempre, porque na miñas maus houbo moitas persoas que entrarán na memoria. Ernesto Atanasio, o Corcheiro, que Carlos, aí hai que facer unha biografía. De Oseira hai que facer unha biografía e divulgala. De Aqueliño Xantes, de Xesteira, das manifestacións do ferrocarril, que se declara incluso Ourense, Galicia unha independencia por un día, non? En aquelas manifestacións, o mundo de Brués, o que pasou aí, son toda unha serie de páxinas de memoria que se escapan dese outro, fuxen dese outro mundillo máis regodeado na intelectualidade, de intelectuales para intelectuales. Eu creo que a base de comunicación a través de persoas que sepan comunicar, apaixoar e atraer para non fracasar na mesma historia, non? De facer os libriños de divulgación, de recoller aquela teoría do Seminario de Estudos Galegos. Onde está o Seminario de Estudios Galegos? Por ignorancia, ainda sigue vinculado ao Consello Superior de Investigacións Científicas, non?